¿Qué tal? Saudos dende o pabellón do Catañal. Ante penúltima xornada da Liga Sobal. Partido Balonmán Cangas Frigoríficos do Morrazo. Fraikín Granollers. Quedan tres partidos de Liga. O equipo galego está nunha situación moi delicada. Vive o límite. Ocupa o penúltimo posto da clasificación. Posto de descenso. Ainda que todo está tan igualado na zona baixa, que unha vitoria implicaría superar tres equipos nesa clasificación. Certo que gañar vai ser moi complicado. Rival o Granollers, candidato ao segundo posto na Liga, quere ser segundo para evitar roldas previas a vindeira temporada. Semifinalista da Liga Europea EHF. Estará na final a 4 a vindeira fin de semana en Alemanha. O Granollers, protagonista dunha das maiores fazañas do balonmán español nos últimos anos, eliminando o Flensburg alemán nos cuartos de final da Liga Europea. Que temporadón do Granollers, un equipo adestrado por un galego de muros, Antonio Rama, e que hoxe vai ser o rival do Balonmán Cangas Frigoríficos do Morrazo. E o momento da presentación dos xogadores locais. Víctor García Fillo, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Partidazo con moito, moitísimo en xogo sobre a pista do Catañal. Partidazo pa homes, porque hoxe está en xogo, como ben dís, non só polo Cangas, que prácticamente é un partido a vida ou morte, sino que o Granollers tamén ten moitísimo en xogo. O fin de semana que ven xoga, como decías, a Final Four da European League, está loitando polo segundo posto, que o ten en estes momentos o Cuenca en mellor disposición, pero non pode ter un despiste aquí, porque entón xa estaría abocado a loitar solamente por o terceiro co Balonmán, co Bidasoa. Zona baixa da clasificación. Dous equipos perden de xeito directo a categoría. Perdeu a categoría xa outro equipo galego, Cisne. E agora, 18 puntos Frigoríficos do Morrazo, 18 puntos Guadalajara, 20 puntos Anaitasuna, 20 puntos Sinfín Santander. Igualadísimo todo. Sí, sí, ainda con partidos entre, por exemplo, a última xornada, Guadalajara Sinfín vai ser un partido que vai determinar moitísimo. O Cangas acuciado porque non lle chega, probablemente non lle chegue con gañar o partido da última xornada co Huesca, sino que teria que rascar algo ou hoxe ou en Cuenca, sabendo que o Cuenca tamén se está xogando moitísimo. En fin, que ainda hai un abanico de opcións que de moitísima exigencia para o Cangas. Como golpe de efecto para este encontro, na convocatoria de Balonmán Cangas Frigoríficos do Morrazo, aparece Nacho Salgado, vai debutar nesta antepenúltima xornada de Liga. Sí, sí, bueno, é un xogador que xa leva tempo aquí, que a desgracia que tuvo con lesións impedirín de xogar minutos. En estos temas o que máis controla é o adestrador, e seguro que Moyano, si o cambiou, foi porque vai axudar o equipo, ainda que sea en esta situación tan difícil. Non ven sen competitivo que se exixe estes partidos, pero seguramente que algo aportará, ou algo espera Moyano que aporte o novo equipo. O rival, o Granollers, un dos buques da competición. Vaya temporadón do equipo de Antonio Rama, semifinalista da Liga Europea EHF e loitando polo segundo posto. Sí, bueno, na Liga Sobal xa era o ano pasado, xa fixo unha moi boa temporada conseguindo o seu campeonato. Este ano xa lle respondón o Cuenca e o Bidasoa tamén aí pelexando por ese posto, pero realmente donde rompeu a banca totalmente foi na competición europea, en ese partidazo, en esa eliminatoria con Flensburg, dando unha masterclass de xogo, gañando de 8 en Alemania, donde non é moi doado gañar ni siquiera de 1, non? Era a cenicienta do eliminatoria, e ao final saúlle rana o tema aos alemáns. Pois este Granollers, que xa é un equipo moi distinto da temporada pasada, porque perdeu da campaña pasada xogadores importantes, un equipo que perdeu no mes de xaneiro unha das súas estrelas, Pol Valera, o internacional español que foi o Fútbol Club Barcelona, e que xa sabe que para vindir a temporada algúns dos xogadores máis determinantes tampouco van a estar. Un equipo que se reconstrue temporada a temporada. Pero é que o Granollers é un exemplo do que é a xestión de club de xogadores de base, non? En esta tempada hai 8 xogadores do equipo de Primeira Nacional que xa entraron en convocatorias no primeiro equipo.
equipo. Un equipo de Primeira Nacional que gañou a Liga a Primeira Nacional da zona catalana con unha solvencia terrible e que está, vai disputar a fase de ascenso precisamente en Coruña o fin de semana que ven, creo que, para ascender a división de honra B. Entón, sempre vai sufrir menos as baixas porque ten un viveiro abaixo que lle vai permitir repoñer esas baixas tan que cada ano sufre. Será o Frigoríficos do Morrazo que en saque dende o centro da pista vai formar con Javi Díaz en portería. Primeira liña, central Juan del Arco, laterais Brais e Martín Gallo, extremos Mario Dorado e Jenilson, pivote Alberto Martín. O factor Gatañal, factor clave pro Frigoríficos do Morrazo esta temporada, xa caeu aquí en troutos grandes da Liga Sobal o Bidasoa, e ollo nas últimas tres temporadas no partido Frigoríficos do Morrazo Granollers, dúas vitorias galegas e unha catalana. Lanzamento de Brais, golpe franco. Árbitros do encontro, Víctor Rollán e Luis Colmenero. En portería do Granollers, Rangel, lanzamento de Juan del Arco. Primeiro lanzamento do encontro. E o gol de Juan del Arco. Rápido sacou Granollers. David Roca con Antonio García. Neste Granollers, foi elixido esta semana o mellor equipo da Liga Asobal, os mellores xogadores da temporada na Liga Asobal. Dous xogadores do Granollers, o lateral esquerdo Antonio García, ese que ten a pelota, o internacional. Aí está, primeiro gol de Antonio García. E o xogador revelación da Liga, o nixeriano Farouk Yusuf. Rápido sacou Frigoríficos do Morrazo. O balón nos 6 metros, o tanto de Alberto García. Eléctrico, o comezo de encontro. Rapidísimo, rapidísimo. Balón de Brais o poste. Granollers un equipo que lle gusta correr moito, moito. O que pasa é que ahora mismo Granollers tampouco ten unha plantilla coa lesión, coa marcha de Paul Valera, a lesión de Joan Amigo. Como dicíamos ao principio, ten moita xente nova do segundo equipo, en fin, que sobre todo na primeira liña, como falábamos, pois igual ten certos problemas de rotación. Perda de pelota agora de Reguar, contra golpe de Juan el Arco, contra Rangel, gol de Juan del Arco. Estoupa o Gazañal, 3-2, rápido sacando dentro do centro da pista Granollers. Reguar con Antonio García, este David Roca, pedindo calma. Exerce como central, un xogador que empezou a temporada no filial do Barcelona, Reguar, e que ben se adaptou a este equipo. Chegou como sustituto de Paul Valera, chegou no mes de febreiro. Antonio García con Reguar, volve a pelota Antonio García, boa defensa de Frigoríficos do Morrazo. Ainda que o árbitro que hai 7 metros por falta interior de Alberto Martín. Estaba pisando. Sí, pero bueno, pero porque quizás en Roca mete uno dentro a Dorado, ¿no? O el primero contacto igual foi fora. Decías ti de Bruno Reguar. Bruno Reguar pasou directamente de estar xogando na división de Honor Plata, sí, a xogar competición europea e a un nivel altísimo. Un curso intensivo de... Leva esta temporada xa 143 goles. Xoga Juan del Arco con Brais. Brais con el, o especialista defensivo, Oriol Rey. Golpe franco. Oriol Rey. Baixa que presenta Granollers e Amigó. Exacto. A parella habitual de Oriol Rey. Exacto, eu que iba a comentar a seu parella natural. Sustituída por Víctor Romero, un xogador novo, fuerte, potente, ainda un pouquiño bisoño, pero con un futuro esplendoroso como defensor do cuadro catalán. Hai un troco, ataque, defensa, Granollers, entra o internacional chileno Salinas, que marchará a final de temporada, xogará en Bidasoa co seu irmán, con Rodrigo Salinas. Ese o pivote, Esteban Salinas, con Roca, Reguar, Reguar, cara zona central, rápido Mario Dorado, recuperación de Dorado, o envío cara arriba, Fodorean contra Rangel,
E o balón de Fodorean o poste. Bueno, en estos momentos ainda se poden fallar estas situacións. Non se deben, pero ainda se pode porque hai moito tempo. O problema é ir afinando para chegar aos minutos finales con unha eficacia alta. Sabe Frigoríficos do Morrazo que se xoga algo máis de media permanencia neste encontro e a intensidade defensiva é clara. Roca, lanzamento de Roca, parada de Javi Díaz, vai recoller Mario Dorado. Importantísimo que Javi conecte, que se enchufe, sea un home importante hoxe. Xoga Juan del Arco, a falta de Oriol Rey. 5 minutos de encontro, 7 goles a 4-3, un gol arriba, Frigoríficos do Morrazo contra o terceiro clasificado da Liga. Terceiro clasificado, pero que se gaña hoxe, sería xa segundo clasificado da Liga Sobal. Xoga Gallo, Gallo con Jenilson. Falta foi de Torriani, o internacional brasileiro. Volve a pelota Juan del Arco, lanzamento en apoio. Será balón pro equipo galego. Xoga Gallo, Martín Gallo. A falta de Romero, cartón amarelo pro defensor de Granollers. Víctor Romero, internacional juvenil con España. Ante a baixa de Amigó e quen se coloca como parella de Oriol Rey no centro da defensa de Granollers. Non descansa nada o veterano Antonio García. Avisan de pasivos árbitros. Lanzamento en apoyo. Vaya canonazo, vaya golazo. Juan del Arco. Espectacular o lanzamento de Juan del Arco. Agora xa callou o árbitro, cartón amarelo a Juan del Arco. Bandase bueno, de 2 goles para Frigoríficos do Morrazo. Eu penso que o Cangas, tanto desde o banquiño como na pista, tense que centrar moitísimo o xogo, olvidarse do arbitraxe, non despistarse con cousas que non dependen dele e tratar de estar concentrado 60 minutos do partido. Toca Antonio García al reguar, volve a pelota. Salinas, que maneira de batallar, aí nos 6 metros Esteban Salinas, gol do chileno. Gran xogador o chileno Salinas, a falta é clara, moi clara, de Antonio García. Aí se houve desequilibrado na finta de brazo, unha mágoa porque estaba, tiña un 2-1 aí con Jenilson, con Torriani. José Nacho Moyano deixou fora da convocatoria a Chaparro e Lucas Aizen. E a gran novidade, a presenza, por vez primeira esta temporada, de Nacho Salgado. Xoga Gallo, lanzamento de Gallo, gran gol de Gallo. Segundo. Dentro da reestructuración de Granollers, é curioso. Un equipo que está facendo un temporadón e perde os 2 porteiros para a vindeira temporada. Sí, sí. Bueno, un xa o sustituiu con Roberto, falle sí. Falta outro ahora, realmente. Rangel marcha o balonmán francés, o brasileiro Rangel, e Mar Guardia marcha a Suiza, o Basilea. A falta de Fodorean, Roca, Antonio García, gol de Antonio García. Cuarto gol de Antonio García. Bueno, insisto en no tema da concentración. Este gol de Granollers derivado dun contacto moi débil de Fodorean con Reguar que lle permitiu dar continuidade á acción, non? Habilitarlle un espacio aí a Antonio García para penetrar entre un e dos. Esos contactos non deben ser contundentes e definitivos. Non se pode permitir continuar o balón con un xogador desplazado, un defensor desplazado e dándolle continuidade. E ollo, listón arbitral, exclusión para Juan del Arco. Sí, bueno, en unha acción entre un e dous sempre, casi sempre se sanciona con exclusión. E se non hubiera sido gol, seguramente sería 7 metros. E presenza na pista de Nacho Salgado, ese que tenga pelota, primeiros minutos da temporada. Xogador castigado nos últimos anos polas lesións. Xa na pretemporada tivo a lesión no ombreiro que o mantivo pois prácticamente 4 ou 5 meses fora das pistas. Estivo xogando co filial do Frigoríficos do Morrazo e chegalle o debut esta temporada na antepenúltima xornada. E vai a partido para debutar. Sí, non é o mellor partido. Ui, perda de pelota de Nacho Salgado. Non é o mellor partido García, porque... Non hai porteiro. Sí.
Esta tampouco é a mellor forma de empezar. Non ten que ter confianza, debe xogar máis seguro. Este cambio táctico, lógicamente, hai que buscarlo no pensamento de Nacho Moyano, de que non hai un... está adolecendo de director de xogo o equipo, realmente, non? Porque Salgado é un xogador moi táctico, moi de xogo, con un para un tamén, pero esta situación tan estresante quizá non sea idónea para debutar, non? Gallo con Brás e o agarrón é de Oriol Rey. Dalle continuidade a parella arbitral o xogo. De novo, Rey con Brais. Casi que 10 minutos da primeira metade. Xoga Salgado. E o árbitro que hai falta de Romero. Está atacándose en porteiro, frigoríficos do Morrazo. Xogou Alberto Martín con Salgado. Perda de pelota, mal pase de Salgado. E o gol de Antonio García. Pois ollo que parcial de 0-3 de Granollers. E ollo porque o debutante... unha perda de pelota, máis estoutra, dúas en apenas un minuto. Bueno, penso que non vai encaminhado por aí o cambio, creo que por xogou a inferioridade, agora que recuperou o frigoríficos, pois xa volve a xogar o central habitual en Trasavidía xa, non? 5 goles de Antonio García xa en 10 minutos. Sí, esperemos que baixe un pouco, que aparezca o cansancio. 39 anos ten. Juan del Arco con Gallo. Gallo para Jenilson. Lanzamento fora de Jenilson. Rápido sacou Rangel de portería. David Roca con Antonio García. Antonio García Reguar. Volve o balón cara a Antonio García. David Roca. A entrar só Reguar. Desasuste defensivo. 6-8 no marcador. Esa situación defensiva impar que fixo... Del arco ten que sair moi ben, porque como o balón vaya hacia a súa zona defensiva, hai un 2 para un con moitísimos, casi prácticamente con medio área, non? Entón aí hai que facer golpe franco e debe caer aí, quedar aí acción. Reguar foi rápido armando o brazo, levando o balón a outro lado e habilitou ben xa para lanzamento. Cambiou o pivote, frigoríficos do Morrazo, entra en pista ese Juan Quintas, gol de Quintas. Primeira aparición do capitán. Sacou rápido na busca do contragol Granollers. Antonio García con Reguar. Volve o balón Antonio García. Chega agora o troco. Entra Esteban Salinas, o pivote chileno. Marca xogada en Reguar. Xogador cedido polo Barcelona por 2 temporadas en Granollers. Este Reguar con Antonio García. Volve a pelota ao central. Xoga Antonio García con David Roca. Avisan de pasivos árbitros. Uf, no límite da falta en ataque de o árbitro que non. O lanzamento de envío extremo e o gol de Torriani. Pois parecía falta en ataque sobre Jenilson. Está lle ofrecendo moitísimo punto débil del arco a Reguar. É un xogador que se filtra moi ben. Aí quizás rozando a falta en ataque, non? E para outro lado, Torriani, un auténtico seguro aí no extremo. Veuse con moitísima amplitude para o lanzamento. Volve esa vantaxe de máis 2 para Granollers. Circula Mario Dorado. Xoga Juan del Arco con Gallo. Gallo pola zona central. Gallo con Brais. Aí tapa ben Oriol Rey. Anticipábase Antonio García. Non tivo continuidade a xogada. Vaya agarrón máis claro. Exclusión clarísima para Romero. Estaba agarrando por detrás moi claramente Romero a Quintas. Sí, aí ganou lle Quintas a posición. Penso que tiña que deslizarse por dentro entre o pivote e a línea de 6 metros. Se optou por salir por fora e aí xa estaba, xa o tiña co cu aculado e xa non podía. Primeira superioridade no encontro para frigoríficos do Morrazo. Balón para Quintas nos 6 metros. Gol de Quintas. Boa asistencia de Juan del Arco. Resolución do capitán de Quintas. Atacas en porteiro Granollers e mete en pista outra das súas estrelas, Gurri, internacional junior con España, xogador polo que o Sporting de Lisboa pagou a cláusula de rescisión de 80.000 euros para a vindeira temporada. Xogador de 20 anos, este que ten a pelota. Chegou a tocar Javi Díaz, recolleu Mario Dorado e a pelota para Quintas. Como está?
está o ambiente. A verdad que nótase a tensión que hai do que está en xogo, ¿no? Pero ambiente increíble. Pero é moi longo isto, son 60 minutos, son 60 minutos, gol de Juan del Arco. Cuarto, empata Frigoríficos do Morrazo, daquel 7-9 a 9-9. Boa primeira parte tamén, vos primeiros 15 minutos de del Arco, os mellores que no Gatañal de fai tempo, O Frigoríficos do Morrazo loitando contra un equipo que a vindeira fin de semana vai a estar na final a 4 da Liga Europea EHF. Antonio García, balón para Salinas, 7 metros. Que ben forza aí sempre os 7 metros, Esteban Salinas. Que se atopou un recambio Granollers para este xogador, fichou a Iván Montoya, outro, o pivote do Huesca. Outro xogador cunhas características moi parecidas a Salinas, de ataque moi móvil, con quizá un poquinho máis fuerte. Non marra un lanzamento Antonio García, sexto, 2 de 2 nos 7 metros. Novedez no marcador. Antonio García, que o cuarto máximo goleador da Liga Asobal. Aí entre os 4 primeiros hai un galego, Alex Chan, o xogador do Cisne. E a vindeira temporada estará en Burgos, na División de Prata. Fichaxe moi importante do Burgos. Balón para Quintas. 7 metros. Sí, e acaba por forzar un 7 metros. Defensa interior de Torriani. Que ben o veu del Arco. Está dando un partidazo Juan del Arco xe. E para lanzar os 7 metros, Mario Dorado, en portería, Rangel. Rangel Juan, internacional brasileiro. A vindeira temporada estará no San Rafael de Francia. Gol de Mario Dorado, un especialista nos 7 metros. Hai cambio na portería de Granollers, entra Marc Guardia. Xogador que despois de 17 temporadas a vindeira non estará en Granollers, un da casa de toda a vida, marcha para Suiza. Xoga Antonio García, Gurri, lanzamento de Gurri, primeiro de Jan Gurri. Este é un rapaz que ten unha cantidad de recursos aí entre líneas que hai que ter unha atención especial, non pode relaxarte en un momento porque ten un bo lanzamento duro, é rápido, non para un, xoga ben co pivote, en fin, un xogador que media distancia é importante, Xogador de 20 anos que xa no mes de febreiro debutou coa absoluta. Exacto, el xogador que se vai, como decías ti, o Sporting de Lisboa, un equipo de xente moi nova que ten un xogo que se lle axeita moitísimo ao seu, e no que seguramente fará boas cousas. Balón para Mario Dorado. Lanzou con tanta forza que o balón foi selle arriba a Mario Dorado. E tiña boa posición, pero lanzou a furar o canonazo alto. Falta de Fodorean. 17 minutos. Antonio Rama, o adestrador de muros do Granollers, non lle dá descanso a Antonio García. Segue xogando en ataque e en defensa. Vamos a ver, ou é Superman ou realmente Antonio García ten que notar isto no segundo tempo do partido. Porque ahora mismo xa o vemos con unha cara de certo cansancio, ainda queda moitísimo por xogar. Golpe franco, boa defensa agora entre Fodorean, Quintas e del Arco, tapando a Esteban Salinas. Olle o balón Antonio García, avisan de pasivos árbitros. Esteban Salinas, Antonio García, Roca, lanzamento de Roca. Vaya gol acaba de marcar David Roca. Sí, aí foi un cadeirazo con unha man moi abaixo. Fodorean ten que ir o balón, ao brazo de lanzamento, non ao corpo. Outro que marcha para vindeira temporada de Granollers, fichou en Benidorm. Cambio na portería de Frigoríficos do Morrazo. Xo tocou dous balóns Javi Díaz en 18 minutos, entra Gerard. E aparece tamén Todd en pista na primeira liña do equipo galego. Todd agora con Juan del Arco e Gallo. Xoga del Arco con Gallo. Pelota para Todd, cara a zona central. Aí vai ser complicado ante as torres do Granollers. Gallo, esbarulla pelota a Gallo. Perda de balón de Gallo. Contra golpe de Granollers. Lanzamento, gol de Roca. E
Criollo, máxima vantaxe, máis 3 por equipo catalán. Iso implica tempo morto de Nacho Moyano. Como castiga Granollers cada perda de pelota. Sí, sí. O Frigorífico estaba haciendo un partido serio, un partido con moi poucos erros, pero 2 ou 3 erros que tes son irremisibles. O a inferioridade aquela que, sí, sí, que lle mete un 0-2 sin porteiro. E ahora este erro, gol matemáticamente, gol do Granollers, ¿no? Que estaba levando as contas, non está a ter moitas perdas de pelota, 2 ata o momento, esta de Gallo, aquela de Salgado, e as 2 acabaron con gol de Granollers. Sí, sí. Case que 19 minutos, primeira metade, ollo vantaxe de 3 goles arriba de Granollers, Frigoríficos do Morrazo de Granollers 13. Falábamos de que Antonio García non tiña descanso e agora vai dar descanso en defensa, sí, Antonio Rama. É lógico, é quizáis o único lateral esquerdo nato que ten, porque Joan Amigo podía dar 10 minutos aí, pero non está. Entón é lógico que lle dé cambio defensivo, que Gurri asuma as facetas de defensa e ataque que estaba facendo él, non? Xoga Gallo con Tot cara a zona central, Gallo, lanzamento de Gallo, gol de Gallo. Terceiro gol de Martín Gallo. Pouco para rachar esa seca goleadora do seu equipo. Xoga xa Reguar con David Roca. Volveu a pista Antonio García para atacar. Hai que facer un golpe franco aí. Ataque. Dio árbitro que non. E parecía Hombre. Falta clara en ataque de Jan Curri. Sí, penso que sí. Estaba un pouco despistado o árbitro de fondo, eh? Entrou tamén Iríbar no ataque de Frigoríficos do Morrazo. Mal lanzamento agora de Juan del Arco. Cuarto erro no lanzamento do equipo galego. Deulle descanso agora Fodorean. Nacho Moyano, adestrador de Frigoríficos do Morrazo. Están no centro da defensa Alberto Martín e Quintas. Con Antonio García, con Salinas. Está buscando aí a falta en ataque unha e outra vez Juan del Arco. Sí, agora tiña opción Salinas. Aí Quintas estaba, non estaba a mesma altura e había un espacio aí para meterse. Este como a mínima vai de cabeza para dentro. ¿Eh? De todos os xeitos son todas o límite. Esas posibles faltas en ataque como esta última. Sí, sí. Aí ten que estar o árbitro de fondo, ten que estar moi fino. Antonio García, ay, que balón acaba de recuperar agora. Estivo rápido, moi rápido, o extremo Sergi Franco. Con unha perda de pelota de Granollers. Xoga Gurri. A pelota de Gurri para Antonio García. Gol de Antonio García. Séptimo gol. É increíble, este home é increíble. Ben, é certo que este foi un lanzamento que o porteiro Fons quizá tiña que... Sí. Que non foi un lanzamento de moitísima nin potencia nin calidade, non? Pero entrou. Entrou, efectivamente. Séptimo gol de Antonio García. Esta temporada marcou 15 goles nun partido. Outra perda de pelota de Gallo. Segunda de Gallo no encontro. Outro balón que se lle escapa contra golpe de Granollers. E o gol de Sergi Franco. Pois segunda perda de pelota. Segundo balón que lle escapa a Martín Gallo. Eu creo que o balón non bota, non sei, queda moi pegado ao chan, xa non en este partido, en xeral nos partidos de Asobal, incluso a tempada pasada. Ou non bota ou ten excesiva pega. Tamén pode ser, tamén, efectivamente. Porque este pasado que rexeites do porteiro, que a pelota queda cravada na área, xa nin bota. Bueno, aí sigue todavía o debate de se eliminar a pega ou non eliminala. Estas cousas non son moi pro que continue a pega. Máis 4 para Granollers. Xoga Tot, busca penetración. E o árbitro que non hai nada. E o árbitro que non hai nada na penetración de Tot. Sí, home, o árbitro debe deixar a continuidade aí, pero ver que non, que hai perda de balón do atacante e efectivamente un contacto da defensa co xogador, non? Árbitros Víctor Rollán e Luis Colmenero, moi asubiados agora no Gatañal.
e ollo porque se tiña pouco potencial. O Drano Yers acaba de entrar en pista. Yusuf, este Jan Gurri, Gurri con Salinas. Vaya batalla de Salinas, 7 metros. Sí. Un para un moi claro aí con Asier Iríbar e Salinas. Unha auténtica lagartixa provocou 7 metros. Non? Decíamos máis madeira, Farullos un xogador espectacular, con un futuro tamén impresionante. Cando acougue un pouquiño seu xogo e a súa xuventude, vaya collendo experiencia, pero un auténtico cañón de xogador este. 3 de 3 nos 7 metros, Antonio García. Se alguén duvidaba de como ia vir Granollers o Gatañal, está a xogar o segundo posto. Nese último ataque está o teórico equipo titular co que vai a loitar polo título europeo a vindeira fin de semana. Sí, non cabe dúbida que o Granollers ten moitísimo en xogo tamén, non? Moitísimo positivo, digamos, non? Non como Cangas, que ten estar en temas de descenso, non? Pero estaba claro que iba a vir a morte aquí. Pelota para Brais, penetración de Brais, 7 metros, exclusión de Yusuf. Foi rotando Nacho Moyano, meteu en pista agora a Moisés Simes e a Vilanova. E volveu a posición de pivote Alberto Martín. O empurrón foi de Yusuf. Gol de Mario Dorado. 2 de 2, dende os 7 metros de Dorado. Ten agora 2 minutos en superioridade, frigoríficos do Morrazo. A ver se devolve o 0-2 que encaixou na súa inferioridade. Con calma, Granollers na primeira liña. Volve David Roca ante a exclusión de Faruk Yusuf. Xoga Roca con Antonio García. David Roca. David Roca con Jan Gurri. Gurri aproveitando o bloqueo de Salinas. Lanzamento dende o extremo. Gol dende o extremo de Víctor de Sande. Outro xogador da canteira do equipo filial, con minutos de responsabilidade en Asobal. Bo lanzamiento ben xogado por Granollers, habilitando ya ali un metriño no extremo. Sin fallo. Non está a responder a portería de frigoríficos do Morrazo. 0 paradas de Gerard. 2 de Javi Díaz. E van case que 24 minutos da primeira metade. Pois pouco están parando Ángel ninguna. Realmente non. E Mar Guardia ninguna. Ninguna das dous porterías, sí. No, pero quizáis polo que máis ten en xogo o Cangas, bótase de menos eso, non? Este tipo de partido sempre todavía máis importante a aportación da portería. E amais sabemos que Cangas Frigoríficos do Morrazo vive moitas veces das paradas dos seus porteiros. Parar, contragolpear. Xoga Juan del Arco. Juan del Arco con Brais, 6 metros, gol de Brais. Está atacando ben as superioridades Frigoríficos do Morrazo. Volve a colocarse a 4 goles. 24 minutos. Xoga con calma Gurri, atacase en porteiro conxunto catalán. Roca, Gurri, Salinas. A pelota para Antonio García. Levántase David Roca, lanzamento. Tocou ese balón Gerard. Pois a primeira que para Gerard. O balón para Vilanova, lanzamento de Vilanova. Gol de Vilanova. Isto é o que indicábamos. Vive moito dos seus porteiros frigoríficos do Morrazo de parar e contragolpear. Eso non cabe dúbida, que Jenilson é menos Jenilson se non recupera balóns a portería, Dorado é menos Dorado se non recupera balóns a portería. En fin, que é unha parte moi importante non só na defensa, que xa por concepto é, non? Sino tamén do ataque do frigorífico. En a pelota Antonio García, recuperou xa Granollers o xogador excluído. Gurri, lanzamento de Gurri, outra máis de Gerard Forn. Extraordinario. 14-17, ataca Frigoríficos do Morrazo para colocarse a 2. Marca xogada Juan del Arco. Últimos 4 minutos e medio da primeira metade. Circula dende o extremo Moisés Simes.
Soga Martín Gallo con Juan del Arco. Quintas para Bryce. Hay que la zona central. Bryce con Quintas. Quintas con 6 metros. Uy, defensa interior clarísima. Clarísima. De Oriol Rey. Do dorsal de dos Granollers de Oriol Rey. Que estaba empurrando por Quintas casi que un metro dentro de área. Sí. No que está muy concentrado el árbitro de fondo, ¿eh? Ataca Bryce con Gallo. Juega pelota Juan del Arco. Juan del Arco con Bryce. Zona central. Bryce con Gallo. Gallo, Juan del Arco. Ahí defiende Ben. Es seguro. Granollers en fisuras en la zona central. Va a ser complicado ahí con Rey y con Romero. Del Arco. Gol de Del Arco. Con canto, sufrimiento este ataque de frigoríficos de Borrazo. Con suspense. Sí, ataque longo. Con boa paciencia do frigorífico. Non era quizá a mellor opción de finalización porque estaba moi loncho, tiñe que facer un bo lanzamento, pero realmente sacou uno. Volve a pista o canoneiro africano Yusuf. Sentou Antonio Rama a David Roca. 27 minutos. Dos goles arriba Granollers. Xoga Yusuf, Reguar. Con Reguar Alberto faltan Martín, ataque. Faltan ataque. Pelota para Vilanova. Y a parada de Marc Guardia. Dubidó Vilanova, por lo menos, a cometer una falta en ataque. Sí, también lo fichó en Torriani, que quedó quieto, sí, ¿no? Sí. Tuvo que salir a su punto débil y ahí era muy forzado el lanzamiento. Tiene que ser un lanzamiento recto. Guardia cubrió bien, tapó bien huecos. Toca Martín Gallo con Juan del Arco. Volve a pelota Juan del Arco. Quintas. Saindo da súa posición natural dos 6 metros. Xoga Bryce, Gallo, moito cruce. Balón para Bryce, gol de Bryce. Rápido sacou dende o centro da pista Granollers. Gurri, gol de Gurri. Para rachar ese parcial de 4-0 de frigoríficos do Morrazo. Non poden estar baixos os dous defensores centrales aí na subida de balón de Granollers. Ten que estar un arriba disuadindo un pouquiño o pase, tratando de facer golpe franco rápido para evitar que haya continuidade no xogo, ¿no? O menos que poden facer é quedarse en 6 metros con Yangurri en carreira encarando a portería. 16, 18, minuto e medio. Juan del Arco con Martín Gallo. Vai cara a zona central Gallo. Cae o xogador de Bueu Moisés Simes. Para o xogo árbitro. Un pequeno contacto aí con Yusuf. Pero tampouco ten entidade suficiente para sancionarlo eso. Xoga Juan del Arco. Juan del Arco con Bryce. Listo Yangurri saindo da súa posición. Percorrendo metros para tapar. Ahora balón para Moisés Simes. Dio árbitro que non. Que non hai nada. Pois quedou sen opción de lanzar o extremo. Escapou ya pelota. No momento do lanzamento. Xoga Gurri. Yusuf. Reguar. Salinas a pista. E agora na primeira liña do equipo catalán, Reguar, Yangurri, Yusuf, tempo morto de Antonio Rama, 53 segundos. Que mago eses últimos ataques do equipo galego, porque perdía por máis 5, chegou a colocarse simplemente a un. Sí, bueno, ahora estamos ainda na dinámica de recuperar os 5 goles, non? Pode haber alternarse ahora un gol arriba, un gol abaixo, pero está metido partido Cangas, non? Ahora é importantísimo, creo que a única cousa que lle podría ir mal, incluso peor que encaixar un gol, é que houbera un excluído ahora, que non empezara o segundo tempo con un xogador menos. E cómpre lembrar que saca dende o centro da pista Granollers na segunda metade. Exacto. Empezou sacando frigoríficos do Morrazo. Pois
Granollers a Gasparuk Yusuf. Todos los jugadores que estuvieron en pista se marcaron gol. Y liderada esa eficacia goleadora del equipo catalán por lo internacional español de 39 años, Antonio García. 8 goles a todo momento, máximo goleador del partido. Quinta temporada de Antonio García en Granollers, en esta segunda etapa no club. Últimos 50 segundos de la primera mitad. Movía pelota, no ataque posicional Granollers. Reguar con Jan Gurri. Juega Reguar con Yusuf. Volvió balón a Gurri. Gurri, Yusuf. Balón carao extremo. Y un lanzamiento con gol de Reguar. Qué despiste ahí de Fodorean. Estivo Pillo, extremo Víctor de Sande dando esa asistencia de gol. Hoy estará Frigoríficos de Morrazo. Último ataque de la primera mitad. Circula Vilanova desde su posición de extremo. Soga Juan del Arco. Fodorean, lanzamiento de Fodorean. Golpe franco. Faltan 5 segundos. Saca Quintas. Quintas con Fodorean. Otro más de Fodorean. Perda de pelota. Y así va a rematar a primera mitad en el pabellón do Gatañal. Esta primera mitad vibrante, intensa, un momento muy delicado por los frigoríficos de Morrazo, por el minuto 22, perdía por 5, refisose a 2 minutos, llegó a colocarse a 1 gol simplemente, y ahora tiempo de descanso, a diferencia de más 3 para Granollers. Bueno, Peso Gocanga recuperó ese momento malo, como dijiste, de estar 5 abajo, con unas sensaciones quizás no demasiado boas. Remontou e volveu a meter no partido hasta 3 abaixo, 30 minutos por diante. Eu voto de menos quizá maior aportación ou maior finalizacións por as zonas exteriores de Jenilson, de Mario Dorado ou de Vilanova e Moi. Noto tamén que están comprimindo demasiado o xogo polas zonas centrales, non abrindolle espazos para atacar a Víctor Romero, que é o xogador máis bisoño na materia defensiva. E bueno, creo que está sendo un auténtico partidazo, sobre todo en ataque, que notase o que está en xogo e a pasión con que están xogando os dous equipos. Antepenúltima xornada, Liga Sobal, tempo de descanso, Balonmán Cangas, Frigoríficos do Morrazo 16, Granollers 19. Saúdos, tempo de descanso no pabellón do Gatañal, resultado de Frigoríficos do Morrazo 16, Granollers 19, sacará o equipo catalán dende o centro da pista. Si o desafío era grande pro equipo galego, Pillo, abre a segunda metade con menos 3 no marcador, desafío maior. Bueno, lógicamente a diferencia non é definitiva ni moito menos, pero sí é importante. Importante sobre todo na reacción que poda ter nestes 10 primeiros minutos. Non pode ter moito margen de erro, porque sería ampliar xa unha diferencia complicada. Por tanto, ten que xogar con moitísima eficacia, con unha boa defensa, boa portería, evitar que o Granollers xogue cómodo, non? Pequenos detalles, o adestrador do Granollers volve a cambiar o porteiro, volve o internacional brasileiro Rangel Luan a portería, Nacho Moyano mantén a Gerard en portería, segue como suplente no inicio da segunda metade de Javi Díaz, e Granollers sae coa súa primeira liña titular, Jan Gurri, Antonio García e Faruk Yusuf, as 3 grandes estrelas, os 3 grandes lanzadores e canoneiros deste equipo catalán. Nos extremos, Pablo Guijarro, Sergi Franco e pivote Esteban Salinas. Pablo Guijarro, outro xogador moi novo da base do Granollers, insisto, xa xogando minutos importantes co primeiro equipo. Xoga Gurri con Antonio García. Volva a pelota internacional español, apagou o pase cara Esteban Salinas, mete a pelota cara ao extremo, dubidou Sergi Franco, avisan de pasivos árbitro, recolleu esa pelota Jenilson. Non sei se chegou a tocar Gerard no lanzamento de Antonio García. Rápido Juan del Arco, a parada de Rangel. Primeira parada no encontro do porteiro brasileiro. Sí, un lanzamento de poquísima calidade polo centro da portería, moi fácil para Rangel. Cambios, ataque, defensa en Granollers. Entra Esteban Salinas.
Luego de tres temporadas en Granollers, ficha en Bidasoa todo 2025. Yusuf, venga ahora Martín Gallo detendo a Jan Gurri. Centro de defensa de frigoríficos como Razo, Alberto Martín y Fodorean. Mantén esa defensa, vais a 6-0 Nacho Moyano. Antonio García lanzamiento, gol de Antonio García, 9 goles. 9 goles de Antonio García, 9-2-20 de su equipo. Soga Brais, golpe franco. Pues va el camino de igualar o superar a su mejor marca, que esta temporada meterle 15 goles o además en un partido. Soga Gallo, ataque posicional de frigoríficos de Morrazo, con 4 goles a baixo. Alberto Martín con Brais, este para Juan del Arco, zona central. Está atacando moito por esa zona central frigoríficos de Morrazo. Moitos cruces na primera línea, Alberto. Alberto Martín marca o seu segundo gol. Unha boa circulación de extremo con volta e un 2-2 aí. Exclusión para Jenilson, pro defensor de frigoríficos de Morrazo. Ahí por falta a Jan Gurri. Acaba de silenciar o Gatañal esa exclusión de Jenilson. Segunda exclusión que ve frigoríficos de Morrazo en el partido. Un poco innecesaria, ¿no? Estaba la defensa perfectamente montada atrás. Pues ataca en superioridad de Granollers. Antonio García Gurri. Esas son las claves de este jugador, esa penetración, ese lanzamiento tan potente. Sí, pero una acción boísima de deslizamiento de pivote por detrás. Abriendo Antonio García hacia el lado derecho, habilitando ya ahí un espacio a Jan Gurri, que como un coltelo en mantequilla. Atacas en portero frigoríficos de Morrazo. Con la expulsión de Jenilson. Sobre Alberto Martín con Brais. Brais cara a Martín Gallo. Ahí cara a zona central vais a topar con Romero, con Oriol Rey. Brais, de nuevo Gallo. Se ayuda a su posición dorado para que entrase o porteiro. O lanzamiento y o gol de Brais. Saída cara a punto fuerte. O lanzamiento en bote de Brais. Estou vendo que quizás o ataque do Cangas está abusando excesivamente do bote de balón. É un balón, un bote irregular, un bote que queda moi, moi pegado ao chan e vai dar máis de algún disgusto aos xogadores. Pase de Antonio García, lanzamento fora de Guijarro. Que gran pase de lateral a extremo de Antonio García. Sí, aí estuvo comedido Vilanova, eh? Calquer movimento mínimo que fixera aí sería 7 metros e 2 minutos. Moi no límite, Vilanova, moi no límite. Volve a atacarse en porteiro, frigoríficos do Morrazo. Ataca para colocarse a 2 goles. Anima o pabillón do Gatañal. Xoga Gallo con Brais, Brais con Oriol, zona central. Pelota para Gallo, penetración de Gallo. Este o Gallo da temporada pasada. Este o Martín Gallo da temporada pasada de frigoríficos do Morrazo. Un xogador que penetra ata 6 metros. Sergi Franco. Vaya golazo de Sergi Franco. Sí, muchísima calidad, un listado abriéndose y cerrándose luego corto por arriba la cabeza de Fon. Necesito frigoríficos, un par de paradas de Gerard Fons que levanten un poquillo ánimo defensivo, también a confianza a la defensa, ¿no? Están en la pista. Bueno, no una pista porque ahora está sentado, pero Javi Díaz y Rangel, portero de Granollers, son los dos porteros de la liga con más paradas. Curioso, José Rangel solo va una y Javi Díaz ninguna. Soga Brais, otra vez cara punto fuerte, gol de Brais. Saindo cara derecha. Ese dato que acabas de dar tampoco es un dato que sea excesivamente positivo para Don ahora de Gerard Ford. Que sea excesivamente positivo porque el número de paradas va directamente relacionado por lo número, con el número de lanzamientos. Quiere decir que un equipo que recibe muchísimos lanzamientos, sí, ¿no? Sí, sí. Los dos equipos, vamos. Pues segunda parada de la segunda mitad de Gerard Fons.
e ataca Frigoríficos do Morrazo para apretar o marcador e colocarse a un gol. Marca xogada Juan del Arco. Juan del Arco, Brais, lanzamento de Brais, a falta de Romero. Ataque importante este para meterle presión ao Granollers. Xoga Gallo, Juan del Arco, volve a pelota a Gallo. Uf. Pois tocou ese balón co pé Antonio García. E o árbitro que golpe franco. Está o xogo parado para secar a pista. 20-22 no marcador. O diálogo de Antonio García coa parella arbitral. Sacouse a golpe franco, Frigoríficos do Morrazo, Juan del Arco para Gallo, penetración de Gallo, falta de Oriol Rey. Que gol defensor é Oriol Rey, no un para un, infranqueable. Del Arco, Gallo, golazo de Gallo. Yo creo que das cousas que votaba de menos esta temporada, sí, esta versión de Martín Gallo, sí, Frigoríficos sí. Do Morrazo. Votó uno moito de menos o equipo a Gallo este ano. 21-22. Volve a apretar o Gatañal. 37 minutos. Momento clave de partido ahora mismo también. Porque ahora Granollers ya no va a xogar con la comodidad que le daban los 5 goles de ventaja. Antonio García para Salinas. Buena recuperación defensiva. Ainda que o árbitro de fondo indica falta. Sí, sí, ahí pienso que Martín empurró a Salinas. Volve a apretar en defensa o equipo galego, sobre Antonio García con Salinas, lanzamento de Salinas 7 metros. Que Dano está facendo esta acción de Granollers con o pivote entre 2 e 3. Aí Fodoreán está demasiado plano, tiene que estar un pouquiño perpendicular a línea de 6 metros para non habilitar esa línea de pase tan clara. E aí vai o especialista, a todo momento lanzou 7 metros, 3 penaltis, marcou os 3, suma 9 goles. Antonio García, lanzamento, gol, décimo gol no partido. Moitísima calidad aí, un medio listado. 21-23. Cambio na posición de pivote en Frigoríficos do Morrazo. Volve o capitán Juan Quintas a pista. Minutos de descanso para Alberto Martín. Circulou Vilanova, xoga Brais con Juan del Arco, Quintas. Pide a pelota na zona central Gallo, Gallo con Vilanova, gol de Vilanova. Circulou o extremo, gol de Carlos Vilanova. Vaise ter que exprimir Granollers na segunda metade. País con moi poucas rotacións prácticamente, sí, sí. Usa 4 xogadores, por exemplo, na primeira liña Antonio Rama. A pelota para Antonio García, gol de Antonio García. Vaya festival goleador, un décimo gol do Internacional Español. Sí, pero aí Fons ten que coller o tirou recto prácticamente, ten que coller de o corto aí, que si se abre ben e yo clavo ao largo, pois hai que aplaudirlle, pero ofrecerlle tan claro o corto en lanzamento recto. Estar vendido, xa. Dicíamos que xa está na pista Torriani outra vez. Sergi Franco, que non descansou. Antonio García, pois bueno, sí, sí. Está tamén exprimíndose. Este o equipo titular Antonio Rama. Falta de Oriol Rey. Dalle continuidade o árbitro. Está pedindo Nacho Moyano unha sanción pro defensor de Granollers. Que gran parada. Segunda de Rangel. Aí en 6 metros a Brais. Circula Mario Dorado. Volve a pelota a Brais. Brais outra vez contra Oriol Rey. A pelota para Gallo. Gol de Gallo. Qué sexto gol de Gallo. Fantástico xogo sin balón de Martín Gallo. Que ben o veu. E que paradón agora de Gerard. Que paradón a lanzamento de Jan Gurri. 10 minutos, segunda metade. Chegou a estar 5 goles abaixo Frigoríficos do Morrazo. Abriu a segunda metade 3 goles abaixo e ataca para empatar o encontro.
23-24. Dame a sensación de que o calor abafante que fai, a condición física vai a ser determinante. Coas poucas rotacións que están tendo os dous equipos. Perda de pelota de Brais, o árbitro que non hai falta. Gurri contra Gerard. O traveseiro Jan Gurri. Sí, pero aí penso que Brais ten que ten un pouco a cabeza fría. Estaba moi apelotonada a xente, era casi imposible que entrara ese balón a Quintas, non? Hai que abrir o xogo primeiro, mover a defensa, darlle moitísima inchura ao xogo para habilitar despois ese tipo de accións de dous para dous, de dous para dous en zona central. Falabas do cansazo, do factor físico, sí, Brais de Ullo Troco a Nacho Moyano. Sí, 11 minutos intensos de segunda metade. Ui, aí ten que haber exclusión, eu diría incluso 7 metros, porque estaba dentro da área Oriol Rey. Sí. A exclusión é para Romero, segunda. Eso é outra cousa que penso que debe reincidir, abrir moito de espacio a Romero e que vaya por él ou Toto ou del arco o xogador central, non? Xogador que vai ser moi bo, pero ainda lle falta, non? Esta exclusión é de juvenil, non? Meterlle o brazo aí despois de que o superou. Pois cambiou a Martín Gallo, a pelota para Toto, caro extremo, Vilanova, gol de Vilanova. A finalización de Vilanova, pero error tremendo de Torriani saindo a impar con un xogador menos, un error que facilita moitísimo o xogo do ataque. Como está o Gatañal, minuto 41, tempo morto de Antonio Rama, adestrador de Granollers, 24-24. Cumpre lembrar, entre outras cousas, como me lembraba un amigo onte, Frigoríficos do Morrazo e na historia do balonmán español o sexto club con máis temporadas na Soval. Esta é a número 23. E como vibra o pabellón. Sí, a verdad que isto é un activo que ten o club e o equipo que moi poucos outros de a Soval, ni siquiera da Benin, poden ter, non? Isto é un luxo. Este guión de partido tampouco lle ten que estar a gustar nada o adestrador do Granollers, porque ve que o seu equipo está desgastándose unha semana antes dunha final a 4 de Europa. Con todo o risco que ten eso do desgaste, porque cando estás no límite físico, pois hai máis proclive que haya lesións, nun contacto, nunha salida explosiva, en fin, que realmente o Granollers está dándolle, exixíndose o que realmente ten en xogo en este partido, ¿no? Que é o segundo posto da clasificación. Rusio Gatañal, 24-24. Falta moito, moitísimo este encontro. Ainda lle faltan 18 minutos. O Antonio García. Antonio García con Roca. Perda de pelota de Roca. Non hai porteiro. Lanzamento de Alberto Martín. Dous postes. E por que lanzou, se pregunta un Alberto Martín. Tería confianza. Pero eu sempre son partidario de dar un pase máis. A xente pensa que é fácil, pero non é fácil, non é doado este tipo de acción. Non? Por eso, gañarlle 3-4 metros ao lanzamento é importantísimo. Pois dous postes. O balón para Salinas, gol de Esteban Salinas, marco internacional chileno. 24-25. Tamén é certo que é difícil reprimirse véndote nesa situación. Difícil non. Eu creo que é imposible reprimirse. Sí, pero aí é onde se ven os xogadores de calidad, os xogadores que en momento de 180 pulsacións son capaces de tomar boas decisións, non? Alberto Martín, un xogador que a vindeira temporada non estará en Frigoríficos do Morrazo, fichou en Ademar León. Atoparase co xogador do Cisne, Carlos Álvarez. Unha das perlas do balón galego. Gurri, Roca, lanzamento de Roca. Balón o poste, recolle Salinas. Gol de Salinas. Xogador que ten pegamento nas mans, Esteban Salinas. Sí, realmente un auténtico imán para calquer balón que ande rondando por aí polo área. Como me gusta a mí ese perfil de xogador estilo Esteban Salinas. Gol de Toth.
está o partido completamente roto. Importante esta acción, a entrada de Tot, en un momento no que, lógicamente, por múltiples circunstancias, entre elas os minutos de xogo e o calor, a defensa do Granollers quizá non este coa mesma chispa que no inicio. Tot é un xogador desequilibrante, un xogador que vai directo á portería e que pode sacar situacións positivas tal como está a defensa do Granollers. Antonio García, lanzamento de Antonio García, Gerard. Sexta parada, cuarta na segunda metade de Gerard. Importante, falla Antonio García, o xogador que suma 11 goles. Sí, pero que é normal, a calidad de lanzamento e a potencia vai disminuindo a medida que vai aumentando os minutos, non? Ahora dalle descanso, abreu a defensa, Torriani fai un 5-1, un 3-2-1. Cambia defensa, Granollers, lanzamento de Tot. Ay, Tot ten que preocuparse máis de ser directo e ser máis decisivo e non mirar o árbitro. Aí tiña completamente superado a Oriol Rey. Cambio defensivo de Granollers, xoga Gallo. Gallo cara a Tot, penetración de Tot, 7 metros moi claros. Por falta de David Roca. E vai lanzar Mario Dorado. Está facendo dano toda a defensa de Granollers. Lanzamento de Mario Dorado en portería Rangel. Gol de Mario Dorado. 3-3. Acaba de colocarse o frigorífico do Morrazo. No 45 da segunda metade. Un gol arriba. 27-26. Aprieta o Gatañal. Ataque posicional de Granollers. Antonio García, Salinas, Roca, Jan Gurri. Venga, pelota Gurri con Roca. Roca de nuevo para Antonio García. Falta de Correa. Intenso o trabajo defensivo do equipo galego. Ollo balón para Gurri. Gurri con Alberto Martín. 7 metros de expulsión. Se oye moi ben ao punto débil con unha forza terrible. Aí quizá tiña que del arco un pouquiño en axuda porque estaba totalmente superado Martín. Que calidad ten este xogador en ataque. Falta foi moi clara de Alberto Martín e aí vai para lanzar os 7 metros. Posibilidade de gol número 12 de Antonio García en portería Gerard. Gol de Antonio García. 12 goles. 27-27. E vai atacarse en porteiro. Frigoríficos do Morrazo pola exclusión de Alberto Martín. E mantén ese cambio defensivo Granollers. Está intentando o brasileiro Torriani, que non mova con fluidez a primeira liña de frigoríficos do Morrazo. Penetración de Tot. Falta de Oriol Rey. Está pedindo Juan del Arco continuidade no xogo Gallo, lanzamento de Gallo. Non pode cometer ese erros cando non hai porteiro, balón arriba, gol de Esteban Salinas. Pedindo Martín. Sí, pero Gallo. Bueno, non pode chegar a forzar eso aí Gallo, ten que xogar, está un xogador menos, hai que xogar ao límite do pasivo casi, non, salvo que sea moi clara a situación. Non forzar aí unha falta en ataque que poden pitarche ou non pitarche, o sea, unha falta un golpe franco. Ese lanzamento saltando a dous pés tampouco sí, é un fuerte de Martín Gallo. No. Xoga Brais, entrou en pista Brais, non contra un. A falta de David Roca. Pequenas dúbidas agora no ataque de frigoríficos do Morrazo. Tot para Martín Gallo, gol de Gallo. Séptimo. Este sí, o xogo de Martín Gallo, penetrar e lanzar de 6 metros. Sí, e o pase de Tot realmente fantástico tamén, ¿eh? Un fly. Tensión aí na pista e plasmouse ese intento de contragol de Granollers. Xa recuperou o excluído
Eu penso que o frigorífico ahora mismo está xogando ben, está con moita seriedade. E vexa Granollers un pouquiño máis atascado, quizás, non? Ollo que a calidad... Antonio García, a parada de Gerard, recolle Sergi Franco, outra máis de Gerard. 6 na segunda metade. A importancia dese factor físico tamén que comentabas, como case que 49 minutos son 40 minutos, 49 minutos que lle pesan a un xogador de 39 anos como Antonio García, que acumula minutos, non só en ataque, senón en defensa. Que lle pesan a todos, pero a un xogador de esa edade todavía máis, non? Penso que un pouco o cambio defensivo de Granollers ven un pouco por aforrar tamén. Primeiro un cambio defensa-ataque que sigue, está defendendo Salinas no último, e despois por dar descanso aí un pouquiño a Antonio García. 7 metros agora, protesta Antonio Rama, e haberá cartón amarelo pro adestrador de Granollers. Sí, home, meterse no campo. Pedía falta en ataque de Brais, e ante as protestas, sí. Cartón amarelo. Como están? Contro 28-28. Sí, pois, 49 quizá, minutos. Quizáis teña razón Antonio Rama, pero non pode meterse na pista, non? Acaba de marrar o seu primeiro lanzamento de 7 metros Mario Dorado. Levaba 3 de 3. Vai parar o árbitro partido, pois non sei se hai un troco mal en frigoríficos do Morrazo, pero... ¿Sí? Pois se ve que sí. Pois a Martín Gallo. Uf, pois é un lastre isto ahora en estes momentos, eh? Sí, sí, pois... supoño que faría malo troco Gallo. Supoño que faría malo troco Gallo. Non protesta nadie do banquiño, sí, sí. De Cangas Cocada e quedar por boa decisión arbitral. Ataca en superioridade Granollers. Jogar Roca. Antonio García. O balón que recolle Vilanova. Momento máis delicado, máis clave, crítico do encontro, 49 minutos, 28-28, o erro de 7 metros de Dorado, a exclusión de Gallo, e volve a atacarse en porteiro frigorífico. Sí, bueno, ahora ten que ter claro o ataque que hasta pasivo e consumindo o máximo que se poda dos minutos que... Lanzamento antes de falamos. A parada de Rangel, non hai porteiro, agora sí recupera. Frigoríficos do Morrazo a Gerard en portería. Unha magua porque fixero ben todo, non? Pero eu insisto, sempre mellor que pase os segundos que se faga longo ataque a este tipo de situación, non? Pasa agora de Jan Gurri, hai golpe franco, dio árbitro. Están duvidando sí, os árbitros. Dolle Alberto Martín. Non o tiña moi claro. Sí. Pide explicación Nacho Moyano, sacou xa Granollers, Gurri, balón caro extremo. Sergi Franco. Increíble, increíble a eficacia que ten. Cos paso dos minutos sigue tendo non quizá igual a nivel de potencia porque xa se lleve un poquinho cansado, pero si sí, de colocación leva 12 goles de 17 lanzamentos. 13 goles de Antonio García. Recuperou xa frigoríficos do Morrazo, xogador excluído. Mantén Granollers esa defensa dun xogador máis avanzado. Penetración de Brais, falta en ataque do árbitro de Alberto Martín. Se utilizou os brazos aí o cu para meter para baixo a Roca. Non ten que desquiciarse o Cangas, ten que seguir coa mesma dinámica que levaba hasta agora, non tratar de acelerar as cousas e provocar que suceda máis rápido do que deben suceder.
porque eso conleva en estas alturas de partido normalmente a erros, ¿no? Con todo tenga su secuencia, tiene que seguirla, que ya iba bien. Canonazo ahora de Jan Gurri. E ollo porque máis dous para Granollers, quedou enganchado no gol 28 frigoríficos do Morrazo. Eso obriga a Nacho Moyano a solicitar tempo morto, porque son xa algo máis de 3 minutos en marcar frigoríficos do Morrazo e cada vez falta menos. 52, quedan 8 para o final. 28-30. Pois dende aquel 28-28 foi chegando esa secuencia de pequenos erros de frigoríficos do Morrazo e os goles de Antonio García e Jan Gurri para colocar con máis dous o equipo catalán. Bueno, quedan 8 minutos ainda, ainda queda moitísimo, hai que tratar de seguir enganchados aí, agarraos o marcador, jugar, xogar con claridade o sistema defensivo que plantexe, contra o sistema defensivo que plantexe Rama, non cometer erros non forzados ou erros técnicos, non? Que lle den o balón a Granollers. A máis frigoríficos do Morrazo, un equipo que xoga moito a reón, se capaces sí, sí. Esparciais de 3-0, sí. Tamén ten eses momentos de falla de concentración ou desconcentración que recibe tamén parciais de 3-0 e 4-0. Este tipo de defensa que está facendo ahora Granollers é moi dado a provocar esas cousas, non? Un roubo de balón, unha man que sale, un para un golpe... Un golpe, unha falta en ataque, un erro, en fin, é moi impresionante, tens que estar moi lúcido con moitísima claridade no xogo. Volveu Martín Gallo a pista, xoga Juan del Arco, balón para Vilanova, gol de Vilanova. Penso que estaba dentro da área, eh? Vaya gol de Vilanova que reclamaba un empurrón do defensor de Granollers. Esta é unha das accións que deben utilizarse contra este tipo de defensa aberta, non? Circulación sorpresiva de extremo, moito cambio de xogador, moita movilidade de xogadores e, por suposto, boa toma de decisión no último pase, non? Marcou Vilanova, rematou aquela seca de máis de 3 minutos sen anotar frigoríficos do Morrazo. Perda de pelota de Granollers. Contragolpe do equipo cangués, gol de Vilanova. 30. Aí tes o arreón que decías do Cangas. Outra perda máis, agora vai Martín Gallo contra Rangel, gol de Gallo. 31-30. Isto é unha tolemia, Vai reventar o Gatañal. Isto pillo é ADN Balonmán Cangas. Eses arreóns, eses parciais. Parcial de 3-0. E de calma Antonio García, novia pelota Jan Gurri. Gurri con Antonio García. Lanzamento de Antonio García, boa blocase. Recolleu ese balón Gerard. Está un poquinho xa sin ideas Antonio García. Porque ese lanzamento xa non era en boa situación. Un blocase moi claro da zona defensiva central. En 2 minutos parcial de 3-0, daquel 28-30, 31-30, 6 minutos para final. Pabillón do Gatañal ante penúltima xornada da Liga do Balonmán. Como nos gusta o deporte, como nos gusta o deporte cando está rodeado de tanta emoción como hai hoxe no Gatañal. O que está claro é unha cousa, que isto é un espectáculo que pagou por velo xa ten amortizado o precio da entrada, independentemente do que pase. Balón para Juan Quintas, dos 6 metros, gol de Quintas. Cuarto gol do capitán Juan Quintas, tempo morto de Antonio Rama, porque o parcial de frigorífico do Morrazo, 4-0. Minutos, 38 segundos da segunda metade, 22-30. Bueno, quedan aínda moito tempo, penso que Rama vai cambiar o sistema defensivo ahora, non sei se baixará 6-0, un 5-1 máis clásico, un poquinho máis pechado, porque o Cangas está atacando con moitísima claridade esa defensa tan aberta, ¿no? Hai algo máis de 2
minutos e 22 segundos, máis dous frigoríficos do Morrazo. Bueno, esto quiere decir que estos dos goles tampoco van a ser ni mucho menos decisivos porque estamos en un ritmo de juego que son parciales de un otro equipo importantes, ¿no? O Cangas no tiene que perder a consistencia defensiva y no tiene que volverse todo no ataque, ¿eh? Tiene que jugar con muchísima seguridad, ahora más que nunca. Esa reacción llegó en día defensa, en día recuperación de defensa y las paradas de Gerard. Sete metros. Bueno, decisión ahí. Sí, bueno, está muy rigorosa, plano. Sí, sí. Do árbitro. Meteu Antonio Rama, o nixeriano Faruk Dixuf, en pista. Otro lanzamiento más de 7 metros para Antonio García. 14 goles. 14 goles Antonio García. O que é peor, 14 goles de 19 lanzamentos. Sí, sí. Que é un porcentaje brutal. 70 y tantos % de porcentaje. 32-31. Ataca frigoríficos do Morrazo. Todd Juan del Arco, Martín Gallo na primeira liña. Juan del Arco contra Oriol Rey. Volveu a pista Jenilson, ese que recolle nos 6 metros, lanzamento de Jenilson. Qué momento para entrar, primeiro gol do partido de Jenilson. Hay que hacer falta, hay que hacer falta ahí. Sergi Franco, gol de Sergi Franco, contra gol de Granollers. 33-32. Penso que esta defensa do Granollers non está sendo máis fácil de ler para os frigoríficos. Están circulando ben os extremos. Sí, sí, sí. Aí vos desdoblamentos de primeiras líneas, en fin, que está creando máis problemas. Xoga pelota Tot con Martín Gallo. Juan del Arco. Juan del Arco contra Oriol Rey. Boa finta de Juan del Arco. Para o árbitro, o crono para secar la pista. 3 minutos y medio para final, un gol arriba, frigoríficos do Morrazo. Ahora debe ser objetivo do Cangas, además de marcar gol en ataque, lógicamente, pero evitar esa segunda, tercera oleada de xogo do Granollers, porque en ataque posicional está lle costando máis facer gol, ¿no? Hay golpe franco, sobre todo, sacou Quintas. Tot con Juan del Arco. Venga, pelota Martín Gallo. Gallo para Quintas, no 6 metros. O balón de Quintas foi o poste. Estaban pedindo falta sobre Juan Quintas. No, penso que lanzou prácticamente solo. Estuvo ben o arbitraxe aí. Con Antonio García, con Gurri. Este con Yusuf. Volve o balón Antonio García. Gurri, zona central, canonazo de Gurri. Respuesta contundente de Granollers después de tiempo muerto. Sí, acción muy típica de Granollers que fai reiteradamente. Antonio García abre hacia zona derecha. Trayectoria de Jan Gurri hacia el centro, recibiendo con mucho espacio para chutar. 2 minutos y medio, 33-33. Ataca frigoríficos de Morrazo. Marca xogada Juan del Arco. Juan del Arco con Tot. Gallo, volve o balón a Juan del Arco. Siempre atacando por zona central, frigoríficos de Morrazo. Vaya man acaba de sacar Rangel. Dúas consecutivas do porteiro. Vaya dúas paradas de Rangel a Juan del Arco. Dúas paradas sensacionales de Rangel, ¿eh? Vaya dúas paradas a dous lanzamentos seguidos de Juan del Arco. Pois en isto vamos a estar, que ao final os pequenos detalles en estes 2 minutos van decidir o signo do partido. Últimos ataques de frigoríficos, un balón oposto de Quintas. E dúas opción. Saca Antonio Rama, seu equipo titular, mete os extremos titulares a Torrini, a Sergi Franco, Torriani, Sergi Franco, son Antonio García, Yusuf. Hai falta de Juan del Arco. A mesma opción que para Jan Gurri, ahora tamén para Yusuf, abrendo hacia o lado esquerdo e habilitando de trayectoria a Yusuf a zona central, non? Minuto e medio pro final. Xoga Gurri. Gurri contra Gallo. Queda ese balón atrás. Avisan de pasivos árbitros. Como está sufrindo e sudando tamén
O equipo que a vindeira semana representará o balonmán español na final a 4 da Liga Europea EHF. Defende Frigoríficos do Morrazo, Antonio García. Antonio García con Gurri, lanzamento arriba de Gurri. Balón para Balonmán Cangas. Un minuto. 33. Uf, 33. Ahí hubo un contacto de Martín. Ben é certo que lanzou, pero tiña Alberto Martín directamente encima do de Llangurri. E acaba de pedir tempo morto Nacho Moyano. Frigoríficos do Morrazo leva case que 3 minutos en marcar un gol. Bueno, vamos a ver, queda 1 minuto 58 segundos. Eu penso que ainda vai haber opción para 2 ataques do Frigoríficos do Morrazo. Compre lembrar que foi no minuto 56 cando marcou o 33, estamos ando 59, era 56 e algo, case que 3 minutos en marcar un gol. Vimos as últimas xogadas en ataque, aquel balón o poste de Quintas, as dúas paradas de Rangel. Pero isto ven sendo a tónica do partido. Sí, sí. Racións de un equipo, de outro, arriba, abaixo, por tanto, nada novo. No, eu que decía que ahora mismo Frigoríficos igual ten que pensar en atacar un pouquiño longo e tratar de finalizar o ataque, non permitir que corra Granollers. Este tipo de finais está sendo habitual esta temporada no Gatañal para Frigoríficos. Sí. Chegaron de radeiro minuto con todo completamente aberto. Porque só falta 1 minuto 58 segundos e o marcador no Gatañal é Frigoríficos do Morrazo 33, Granollers 33. Pois hai cambio defensivo ahora do Granollers, baixa 6-0, xa non hai con Llangurri e Oriol Rei no centro, Salinas no segundo deste lado onde está Toto ahora mismo, non? Quizás checha o punto máis feble da defensa do Granollers neste momento. Vai Quinta xa para aí con Salinas. Xoga Juan del Arco con Quintas. Quintas con Tot. Este de novo con Juan del Arco. Ten a pelota húngaro Tot. Balón para Martín Gallo. Moito cruce. Uf, como arriscou. O pase Juan del Arco. Bueno, estamos en pasivo. 25 segundos pro final. Está falando Juan del Arco con Juan Quintas. Hay aviso de pasivo. Venga pelota Juan del Arco, lanzamento de del Arco, dio árbitro que no hay nada. Di árbitro que no hay nada. No contacto a Juan del Arco. ¡Oh! Recuperación de Jenilson. Qué pase, qué error de Rangel. Acaba de rematar o encontro con 33-33. O final foi claro exemplo do que foi o partido. Unha auténtica tolemia, para arriba, para baixo, erros de un, erros de outro, acertos de un, acertos de outro. Penso que punto moi, moi, moi importante para o Frigorífico. Vai permitir, tanto menos, sair da zona de descenso. Un punto levantase sobre Guadalajara. Sí, sí, qué tolemia total de partido, qué descontrol. No, no es un partido que llegue usted moito a los adestradores, ¿no? Pero este xa non vou decir último minuto, os últimos 25 segundos concentran. Unha falta en ataque que pide Juan del Arco, que erra, unha perda de pelota de Granollers, unha recuperación de Jenilson, un mal lanzamento de Frigoríficos do Morrazo, e incluso un mal lanzamento nos últimos 4 segundos de Granollers. Son 4 accións. Sí. En 15-20 segundos. Reflexo do partido. Partidazo, insisto, dos dous a nivel físico. Están reventados os dous equipos. Un auténtico espectáculo para a vista, ¿no? Non de moitísima calidade, porque hubo moitos erros, demasiados, pero sí un partido de pasión e de moitísima intensidade. Queda no Gatañal unha sensación de un punto perdido. Non, eu penso que non, ¿no? Porque tamén pudo perder os dous. Entón, estos partidos e con tanta tolemia, ao final, penso que o empate é o susto. Digo, realmente, polo silencio no. Que hai agora como no, contraste pois, a todo que vivimos durante este encontro. Pois penso que non deba haber silencio, o equipo fixou un bo partido, conseguiu un punto con un rival moi, moi, moi difícil e que moi pouca xente esperaba, e por tanto ahora hai que ir a Cuenca e despois virá aquí Huesca, con ollos postos a ver que fai Guadalajara
en Cisne en Pontevedra, despois co Sinfín alá en Guadalajara, non? Pois, final do encontro no pabillón do Gatañal, co resultado de Balonmán Cangas Frigoríficos do Morrazo 33, Granollers 33, partidazo, un punto que lle serve o Frigoríficos do Morrazo para afrontar as dúas últimas xornadas fora da zona de descenso. Separo a Arestora, un punto do Guadalajara, queda na clasificación Cisne 13 puntos, xa descendido, Guadalajara 18 puntos, Frigoríficos do Morrazo 19, Anaitasuna e Sinfín 20 puntos. Empate no Gatañal, este foi o desenlace dun partido vibrante.